Temos que agradecer esta reunión no que supón non ver como vamos a xestionar un problema, porque partimos da base que ese problema non vai chegar a Galicia, pero sí como creamos mecanismos de anticiparse a posibles consecuencias que ainda non tendo a enfermedade en Galicia, estamos seguros que non vai chegar, sí pode ter efectos económicos, que é do que estamos falando desta enfermedade. Somos conscientes que Galicia ten un sector moi profesionalizado, con máis de 2.500 granxas, con máis de 5.000 empleos, con máis de 750 millóns de euros en venta de produtos cárnicos, e somos conscientes de que no sector porcino español o gran perjudicado pode ser a exportación. E, polo tanto, inda que se está aceptando a regionalización na inmensa maioría de países, somos conscientes que hai outros que non van a aceptar esta regionalización e, polo tanto, toda esa produción que deixe de ir a mercados como o de México, como o de Japón, pois vai a terminar presionando sobre o mercado español. E no mercado español, o máis afectado é Galicia, onde o 90% da nosa produción vai prácticamente a ese mercado. Por lo tanto, hai unha primeira preocupación que podemos pagar consecuencias da situación de Cataluña nas propias rentas dos produtores. En segundo lugar, serviunos tamén para analizar que a situación en Galicia ten unhas características moi especiales, non só esta económica do mercado nacional, senón que, máis alá desas 2.500 granxas máis ou menos profesionalizadas, existen case outras 23.000 explotacións de alto consumo que teñen porcos de cebo, polo tanto, calquer medida de bioseguridade que son moi rígidas nas granxas profesionales, pois vai haber máis inconsistencia neste tipo de granxas. En terceiro lugar, pois nesta propagación pois está tendo, como viñamos dicindo xa hai anos, polo que estaba pasando noutros países de Europa, un vector de transmisión importante era o do xabarín. E vemos como en Galicia temos un elemento clave na xestión da población, que son as sociedades de caza, a caza social, que fan un papel moi importante, pero que, por problemas biolóxicos de idade, cada vez temos menos licencias, pasamos de casi 100.000 no ano 2000 a apenas 30.000 en este momento, por lo tanto, con as dificultades serias para que esa caza social poda xestionar o número de xabarís cada ano. Por os datos dos pecores e pola información do que está pasando nos últimos anos, onde se incrementan o número de hectáreas atacadas por o xabarín, onde se está incrementando de forma sustancial tamén o número de accidentes de tráfico, podemos calcular de que podemos estar rondando máis de 100.000 xabarís aquí en Galicia. Por lo tanto, hai un esforzo importante dos pecores que cada ano matan máis piezas, hasta o récord que pode ser o ano pasado rondando os 20.000, pero temos a impresión de que os que nacen son máis, por lo tanto, non estamos mantendo a población, pero non reducíndoa de forma sistemática. Por lo tanto, eu creo que é un momento que, ante un tema de sanidade animal, ante un problema dun vector de transmisión, como está sendo o xabarín, se dan as circunstancias para que nos planteemos a nivel nacional, a nivel de todas as comunidades autónomas, un plan de reducción sustancial do xabarín, utilizando todas as ferramentas que nos permita a legalidade para poder ter un número que nos permita convivir con eles, tanto os gandeiros polos daños que nos causan de xeito reiterado, como a propia administración polo presuposto que cada ano ten que destinar a sufragar unha parte desos gastos. Por lo tanto, eu creo que é un bon momento para plantear o que falábamos que nos parece desde Unión Agraria razonable, un plan que empezara por unha reducción sustancial nas comarcas onde hai un número de granxas de porcino importantes e ir hacia un número que se reduzca de forma sustancial e logo, a partir de aí, poder descansar o mantemento dese número en torno ás sociedades de cazas que, volvo a insistir, son imprescindibles e estamos agradecidos, non son os nosos enemigos, pero ao mesmo tempo somos conscientes de que se non chegan, a solución non pode ser que a fauna salvaxe descargue solo
sobre a parte mal débil das explotacións gandeiras e agrarias.